intentar inventarse unhos feitos que non sucederon, e unhos acontecementos que non pasaron, o que vos ademais sodes redactar. E non é o primeiro que van, invéntanse as cousas, invéntanse outra realidade para verter infamias, mentiras e para sementar dúbidas. A mí xa non é a primeira vez como fan. Xa o fixeron noutra ocasión dicindo que tiña no meu coche un minibar de 1 millón de euros e o que tiña era unha nevera e os precios a todos os ben, es que é a realidade, ¿no? Por tanto, falar con o desculpado agora, un dirigente do PP, falando de indignidade, de secuestro. Oiga, aquí os únicos indignos, os únicos que secuestran a voluntad dos ciudadanos son o Partido Popular, que lle nega a este país un debate, porque estas cousas podían ser debatidas, porque eu non teño nada que ocultar, se poderíamos explicar. Que debate? O que non sean indignos, que non secuestren a voluntad dos ciudadanos. E isto é o que teño que decir, porque todos conhecemos.